sen dos, que nunca quiso ter amigos ni relacionarse con outros animais da granxa. Sin embargo, últimamente comenzaba a aburrirse desta só. Xa non lle facía gracia mirar o sorrao no refreixo da auga. E o que quería era que llo visen os outros animais da granxa e que lle dixeran o fermoso que fora. Xa sei, vou facer unha festa, invitarei os animais para que me vexan a miña cola. Que digo? Invitarei. Vou coller toda a comida que haba na franxa adiante para quen queiran comer, beber e bailar, mas meter que reimar. Se queres pasar unha boa tarde con menos millores viandas da montaña e descubrir a primeira maravilla da granxa, pásate polo capoeiro do pavo. Se non pasas, non saberás o que te perdes.
semana, o pavo comezou a sentir moita calor. E ademais empezou a notar un tofiño que non sabía de onde viña. E así foi o conto do pavo fachendoso, que por querer amolar os outros animais, amolouse el só e melloraron os demais. Un aplauso para Ana María y para Moncho, que es del gallo y la gallina. El pato y la pata, que es Merce y Jesús. Para Carmen y Noelia de Rulas. Un aplauso para las ovejas que son Iria y Carmen. Un aplauso para las moscas que son Dani,